No prazo dun mes, os veciños de Marcón poderán gozar do seu novo núcleo de centralidade. As obras encaran a fase final do proxecto dirixido a mellorar a contorna da casa parroquial. Está a renovarse o campo da festa, con novo mobiliario urbano e alumeado. Se enmarca dentro desa idea de crear núcleos de centralidade parroquial que xa fixemos en Campañó, que fixemos en Tomeza, que Salcedo e de momento aquí, non? Logo seguiremos en todas as parroquias para darlle a máxima calidad urbana aos veciños que vivimos no rural, non? A actuación no núcleo de centralidade, que conta cun orzamento de case 500.000 euros, inclúe tamén a mellora das conexións aos lugares de Sabarís, Baladares, Carrasco e Marcón. Facemos 3 conexións peonís, unha que vai a dar hacia o Carrasco, o que se chamaba Casa da Maestra, e logo o Carrasco, para que a xente poida vir andando ou incluso utilizala como un paseo. Outro que sube hacia Sabarís e Pintos, da parte alta deste espacio da Casa de Cultura, e outro que queríamos conectar coa igrexa tamén. Destacan dende o Concello unha aposta novidosa nesta obra. Trátase dun novo sistema de drenaxe sustentable, incorporando pozos filtrantes para evitar que as escorrentías danen os camiños. Probando ademais certas cousas que estamos facendo por primeira vez aquí, que é o tema do drenaxe sostible, de recollida de augas pluviais con pozos filtrantes debaixo do camiño que está hormigonado, e con unha tajea que recolle esa agua, vai a un pozo filtrante cada 20 metros, e ese pozo absorbe e, polo tanto, se integra no terreo sin xenerar, esas aguas que baixan e cada vez se acumulan máis e que logo ao final non hai onde metelas, non? Fernández Lores reclamou tamén a Xunta a instalación dun paso de peóns elevado na estrada PO 542 de titularidade autonómica. A medida xa fora rexeitada pola Consellería de Infraestruturas por tratarse dun vial que soporta tránsito de vehículos pesados.